Hoxe a verdade que estamos moi contentos de poder presentar o produto dun traballo e dunha fonda preocupación que ten o Goberno e a Corporación en xeral. Por lo tanto, calquer grau de area que podamos aportar desde as administracións consideramos que é imprescindible. Ese foi o motor que provocou que promovéramos un plan PEL 2, un plan que non foi nada fácil de parir. Tivemos que conseguir recursos económicos que non estaban orzamentados, coas dificultades que iso conleva. E, por outra parte, ainda que temos recursos económicos, están, como ben sabedes, limitados por parámetros como regra de gasto, superávits e outras limitacións que as reglas de Montoro impoñen a unha Diputación que está totalmente saneada e que ten 80 millóns de euros como recursos sin poder empregar nun momento onde a sociedade necesita a reactivación tamén económica. Por tanto, aquí está o produto dese esforzo enorme durante estes 3 meses. Estamos moi orgullosos deste resultado que é humilde, pero que, para que vos fagades unha idea, supón entre as dúas liñas 20 millóns de euros do PEL, o PEL original, este PEL reactiva, 20 millóns de euros, cando o normal, para que comparedes, cando nos chegamos aquí, esta liña conlevaba un orzamento de 1.300.000 euros no ano 2015. E agradecerle aos compañeiros do equipo de goberno a disposición tida para poder sacar este plan adiante, porque, sin lugar a dúbidas, sí, esa colaboración que existiu entre todos os membros do equipo de goberno foi básico para poder sacar adiante isto. E un plan que, ademais, consideramos que era moi demandado polos concellos que tiñan dificultades reais para poder fiscalizar unhas axudas deste tipo. Nos pediron, e así nos lo transmitiron tanto os membros do goberno do Bloque Nacionalista Galego como do Grupo Socialista, así nos transmitían que se dende a Diputación íbamos ou podíamos conformar unhas bases que foran sólidas e que se sostiveran e se fiscalizaran correctamente. Tivemos que traballar intensamente estes meses de pandemia para poder chegar a un acordo que penso que é modélico, que era un momento realmente de estar á altura das circunstancias. Eu penso que as institucións temos que estar á altura das circunstancias que se den en cada momento. Tocounos vivir unha circunstancia anómala, unha circunstancia que non viviu ninguén dos que estamos aquí ata agora, entón tocounos reaccionar e penso que nese sentido a Diputación da Coruña reaccionou dunha forma exemplar moi rápida.